desapareceu, desapareceu. Ten en conta tamén, porque non é un nicho de negocios. Nichos de negocios son a atención curativa, non a atención primaria, polo tanto, desapareceu. Non vamos a enrollarnos ni a darnos unha clase de xestión sanitaria, pero ten en conta unha cousa. Se mirades os concellos do redor, Rubiá perdeu un médico, o Bolo perdeu un médico, a Veiga perdeu un médico, agora mesmo a Viana estánlle todo o día intentando deixar con dous médicos, xa se teñen deixado os concellos sin médico ou mandalos a media xornada, e a situación de primaria é patética, patética. Houve veces incluso que deixaron a un enfermeiro pola mañá e o médico iba a tarde. Non podemos permitir que iso suceda en primaria, por máis que nós non creamos que é tan importante como hospitalaria. Desconxestionar a hospitalaria depende de primaria. Mira, de agora mesmo hai zonas, se conocen o ben, a xente da Veiga e o Bolo, por exemplo, zonas especiais de urxencias, que poden ter a cara de deixarse cubrir. E entón reparten as zonas, se meten a Veiga para o Pat de Viana e o Bolo para o Pan do Bar. Iso minimiza, desfai os recursos. O médico de Viana ten casi 800 km² do territorio de montaña. Serán poucos, sí, é que, pero valemos tanto como os de Madrid. É un para min que son así medio de nacionalista máis. Entón,